Aquí siguen igual empeñados, sin querer levar este desfeito adiante, e nós seguiremos na nosa lucha. Claro. Porque é evidente que se isto ocurre, se ao final chegan a expropiar Mereso, eu creo que, se a isto se lle pode chamar socialismo, eu entendo máis ben que isto é fascismo, porque o socialismo non ten absolutamente nada. Porque o querer levar isto adiante baixo o tema de dicir, necesitamos crear postos de traballo, sí, estamos de acordo, pero que nós non o vemos viable desta maneira. Nós presentamos un proxecto que xera tamén tantos ou máis postos de traballo, sin necesidade de desfacer un pueblo, sin necesidade de destruir unha paisaxe, de destruir un medio ambiente, e que o vemos como unha iniciativa seria e fiable, que os estudios que levamos feitos o avalan. Porque iso é, mire, eu teño un exemplo que a maioría dos oyentes o poden entender perfectamente, é dicir, aquí agora mesmo, salindo, se acaso, do tema da agricultura, non? Se ve unha empresa por aí abaixo, de sabe Dios donde, e dice que se quere implantar en Santiago de Compostela, e que vai a xerar, X postos de traballo, 4.000 postos de traballo ou 5.000, pero resulta que donde queren montar a empresa, é na Plaza do Obradoiro, e coller o solar da Catedral de Santiago. Entonces, por tanto, para montar e crear esos postos de traballo, hai que tirar a Catedral e hai que desfacer a Plaza do Obradoiro. Eso creo que a unha persona con 2 dedos de frente non se lle ocorre nin pensalo. Por tanto, para nós, o pobo de Mereso, as Brañas de Mereso e a ría de Camariñas son a nosa catedral e a nosa Plaza do Obradoiro particular.